Domingo Villar, coñecido, pois, digamos que por novela de misterio, A praia dos afogados, Ollos de auga, Último barco. Pero neste caso, a editorial Galaxia sorpréndenos cunha edición un pouco especial, que se titula Algúns contos completos, non ten nada que ver co anterior. Unha edición con linogravados de Carlos Baonza. Domingo Villar di que as súas novelas longas normalmente xurden a partir de relatos máis curtos, é dicir, síntese moito máis cómodo en relato curto que en novela longa. E entón, para el, as novelas longas son, digamos, que cada capítulo como un relato corto, que logo vai hilvanando, non? Neste caso, el, nas reunións cos seus amigos, pois escribía contos. Carlos Baonza, pois, foi facendo linogravados a partir deses contos. Decidiron, chegou un momento que decidiron que con esto do COVID, como non se podían facer as reunións de amigos como antes, dixeron, bueno, pois é un xeito de lembrar esas reunións de amigos. E xuntaron este feixe de 10 contos. Bueno, penso que son interesantes, é dicir, tratan temas, ao mellor, non sei como explicarlo, digamos que son contos que celebran un pouco pois a amizade, a vida, e cousas curiosas, porque xa os títulos nos dan unha idea de por onde van, non? O espiritista do Grove, a Maruxaina e o señor Guillet, e o santo da Vella Unión. Bueno, penso que un xeito distinto de ver a literatura de Domingo Villar, que ninguén espere novela de misterio nin contos de misterio. Pero, bueno, según el, esta é máis a súa literatura, digamos, non o relato corto.